Boas tardes de novo. Con respecto do que falábamos antes, estaría ben que foran cando menos transparentes. O noso grupo solicitou o listado de concellos e de postos de traballo que se van a cubrir coas axudas da Risga e sospeito que non o tenemos ata que non sexa necesario. Por iso me gustaría que foran un pouco máis transparentes. O digo porque un se sorprende cando tira do listado do que aparece na prensa do que solicita cada concello e esas axudas que son para reincorporar a xente ao traballo resulta que son para peóns de obras múltiples. É dicir, utilizamos a perceptores da Risga para cubrir as miserias dos alcaldes do Partido Popular e do Electoral para que asfalten beiras rúas, para que arranxen todos os desperfectos dos concellos que non poden fazer o entorno. Esta cuestión xa foi debatida na anterior iniciativa, por tanto, pregolle que se centre na moción que lle toca. Continúo, señora presidenta, porque aquí só se pode falar do que queira a presidenta. Se pode falar do que presenta o seu grupo, en concreto vostede, a súa moción, que, por lo tanto, pido que continúe. Pero vostede desconhece se iso va a ser capaz de ligar o anterior co actual, pero, bueno, se vostede ten capacidade de chegar a adivinar o futuro, é unha pena que o Puyol xa non a poda contratar. O paro non está no ADN dos galegos, senón que é resultado das políticas fallidas do Partido Popular, que evidencian a súa ineptitude para sacar a nosa terra da crise. Esta frase non é unha frase de Alternativa Galega. É sorprendente de quen ven esta frase. Pero é unha realidade, un goberno que é incapaz de sacar ao seu país da situación de crise actual e que condena a milleiros ao desemprego, é un goberno que non merece gobernar porque, dende logo, non o fai para a maioría social. Frente á desfachatez e a autocomplacencia do goberno do PP ao respecto do desemprego, eu creo que hai que dicir algunhas cousas para desmontar as súas mentiras e as súas falacias. É difícil, porque aqueles que viven instaurados na mentira acaban asumindo que esas mentiras son reais, non? Incluso acaban asumindo que son un partido onde non existe corrupción. Pero os datos son os datos. Dende que vostedes chegaron ao goberno, en Galicia hai 44.000 activos menos, 160.000 ocupados menos e 113.000 desempregados máis. Vostedes son un partido afeito a destruir emprego. E máis, se contabilizamos as horas de traballo do goberno galego, por cada hora que vostedes traballaron, destruíron 11 postos de traballo. Por tanto, eu rego que deixen de traballar polo desemprego, que fagan outras cousas, porque cada vez que vostedes se fixan en desemprego, o único que fan é incrementar a nosa capacidade de destruir emprego. Somos potencia en Galicia. Somos potencia destruindo empregos. Somos potencia deixando a xente na rúa por mor dunhas legislacións do Partido Popular que favorecen o desemprego. Simplemente porque o desemprego é fundamental para ese mantra da dereita deste país que supón que temos que salir da crise en base a peores condicións laborais e peores salarios. E para iso é fundamental unha alta cifra de paro que tire a baixa dos salarios dos traballadores que mantenen o seu posto de traballo. Esas son as raíces vigorosas das que fala o Partido Popular. Esas raíces vigorosas que dicen de o total de novos contratos firmados durante este ano en Galicia, o 93% son temporais, son contratos precarios. Que máis de 297.000 galegos viven con menos do salario mínimo. Con menos do salario mínimo. Esa é a súa saída da crisis. Ser capaces de crear emprego a calquera precio, e calquera precio é calquera xornada laboral e calquera salario. Despois un exemplo do seu milagro da reducción de desemprego no mes de agosto neste país. Comarca do Salnés, Concello de Sanxenxo. Decenas de ofertas de traballo na hostelería con xornada laboral de 10 a 12 horas e salarios inferiores a 700 euros. Esa é a realidade da recuperación da que fala o Partido Popular. Na mentras os nosos traballadores teñen que traballar cada día máis horas por menos precio, vostedes son capaces de garantizar o incremento dos beneficios empresariais. Pero cando falamos dos beneficios empresariais non falamos de todos os empresarios, non falamos dos autónomos e dos pequenos empresarios, falamos da grande banca e das multinacionales. Un país que esmorece na miseria, donde xa hai un 10% de traballadores pobres, é dicir, que ter traballo xa non é garantía de sair da pobreza, resulta que no primeiro semestre a nosa banca se reparte 6.323 millóns de euros de beneficios.
Os mesmos que condenaron a clase traballadora a miseria, agora reparten beneficios que ven do sufrimento desa clase traballadora. Vostedes gobernan para quen gobernan, as decisións non se toman neste Parlamento. Se toman neses consellos de administración que teñen decidido que neste país temos que competir a base de baixar salarios. E iso non é a saída. Esa é a saída para os de sempre. Para que aqueles que xa teñen fortunas multimillonarias sigan engordando as súas contas de beneficio. Pero é un error en términos económicos. E iso non vai axudar a que saiamos da crise. Porque eu fago dúas preguntas. ¿A qué llevamos a vender esas mercancías que producimos más baratos porque nuestros trabajadores cobran cada vez menos? ¿Quiénes van a ser los que puedan comprar esas mercancías que producimos en base a salarios de miseria? ¿Qué influencia sobre la demanda interna y sobre el crecimiento económico significa que el señor Botín, que el señor Amancio Ortega sean cada vez más multimillonarios? ¿Qué incidencia tiene esa capacidad de 2, 3, 20 personas de generar riqueza para ellos sobre el conjunto de la riqueza nacional? Absolutamente ninguna, absolutamente ninguna. A saída da crisis ven por o incremento dos salarios, por o incremento dos postos de traballo e por a competitividade, pero non por reducción de salarios, sino por mellorar a nosa innovación e a nosa capacidade de ser competitivos, pero non a través das nosos costes salariais. E agora incluso organismos internacionais advirten de que este non é o camiño, que o camiño da baixada salarial non é un camiño para sair da crisis, que os recortes tampouco son un camiño. Pero non o dicen porque crean que ese debe ser o objetivo. O objetivo era o que era, mudar a sociedade, cara a unha sociedade onde uns poucos se aproveiten do esforzo da maioría social. E se din que hai que mudar o camiño, non o dicen porque estean convencidos ni porque agora sean xente de esquerdas, sino simplemente porque cando se sangra a clase que mantén a eses poderosos, corres o risco de acabar matando a clase que os sustenta. E a este nivel de desangración da nosa clase obreira, a este nivel de chucharlle ata a última gota de sangre a nosa clase obreira, é moi probable que sea incapaz de producir para eses beneficios multimillonarios de aqueles que en realidad gobernan no país. Por tanto, nos plantexamos que temos que cambiar o rumo da nosa política de emprego e da nosa política laboral. E para iso é fundamental varias cuestións. A primeira é que o problema das nosas empresas non é un problema de custe salarial. O primeiro problema é de acceder ao mercado, de ter compradores. Para ter compradores necesitan que aqueles teñan capacidade para comprar. E o segundo e fundamental problema é o problema de financiación. As nosas empresas non teñen capacidade para financiarse. As nosas empresas necesitan dunha banca pública que sea capaz de financiar proxectos, que sea capaz de poñer encima da mesa a liquidez suficiente para que moitos proxectos non acaben esmorecidos pola incapacidade das nosas empresas de chegar ao mercado financeiro. Por tanto, a influencia que teñen os salarios sobre a solución das nosas empresas e a súa capacidade para producir é moi pequena comparado co que significaría un plan de inversión absolutamente fundamental do goberno galego e do conxunto do Estado e dunha banca pública que drenase de dinheiro a esas empresas que tanto o necesitan. Eso é fundamental. Pero para nós tamén é fundamental nunha situación como esta derogar a reforma laboral. Non se pode consentir seguir quitando dereitos aos traballadores simplemente para acadar esa sociedade onde o traballador se sinta esclavo do seu empresario, donde o traballador non teña capacidade ni siquiera de criticar e de condicionar as súas condicións laborais. E iso é unha situación que temos que mudar de forma absolutamente importante. E outra para nós fundamental é o reparto do traballo. Que sentido ten que se a mitad dos nosos xóvenes está no desemprego, se obriga a nosa xente a traballar hasta os 67 anos? Que sentido ten incrementar a edade de xubilación cando nosos xóvenes van a ir a mirar as obras que xa non poden mirar os maiores porque están traballando nelas? Esa é a realidade. Nos plantexamos cuestións fundamentais. É necesario un incremento do salario mínimo interprofesional e a reforma, a derogación da reforma laboral. E fronte a iso, o que temos é un Partido Popular obcecado nun objetivo: acabar cos mínimos dereitos fundamentais á clase traballadora, acabar co Estado de Dereito e ainda por encima, poñer encima leixes que impidan a xente, a nosa clase obreira, digamos que protestar contra esta situación. Non só lles quitan o dereito a traballar, non só lles quitan o dereito a ter un salario digno, sino tamén lles queren quitar o dereito a protestar e incluso a votar aqueles que pretenden non seguir chuchando a maioría social deste país.